claro que Isabela tengo un don para escribir. Que yo envidio muchísimo, porque me encanta leer. Y también escribía cuando era moza, pero no escribía como ti. Fixo un relato, una canción que yo recuerdo que cantaba. Cantaba inconsciente de lo que significaba. Creo que te des mucha suerte, porque ese os esté aquí Silvia Pérez. Moita xente ten moitos prexuízos coa poesía oral, pero a realidade é que o poeta primeiro cantou. Esta é unha canción de Caetano Veloso. Onde quere descanso, son desexo. E onde sou só desexo, queres non. Ata que hora temos, Laura? Ata menor 20. Onde queres perdición, sou esperanza. Cando quero verán inverno, eh? Cando o mundo pide igualdade, só hai violencia. Vale, que te... As temáticas poden ser moi variadas, pero é certo que todos os temas da humanidade xa foron tratados. Non hai nada novo que contar. O único que hai novo que contar é esa outra maneira de contar. Non podo explicarche agora a que sabe a escuridade, a randearse nos límites, a loucura que peta un pouco máis atrás do peito, un cáliz que se abre e deixa tremelicando a úvula e entrecorta o paso do silencio. Non, non podo explicarche que animal sou eu, cando por trás da córnea asoma ese pulo de morder, sacar das casas as casas por dentro, abrirlle as vacas.